Pasaban uns minutos das 5 desta madrugada cando o 112 recibiu unha chamada alertando dun incendio nesta casa das Laxes. Unha muller faleceu a consecuencia do lume. A vítima de 82 anos vivía soa, aínda que era moi frecuente a visita dunha filla. Ata lugar dos feitos desprazáronse efectivos sanitarios, a Garda Civil, Protección Civil e tamén os bombeiros do Salnés. Tuvemos notificación a través do 112 ás 5:15 dun lume na Rúa da Laxa da Illa de Arousa e se levou a dotación de Vila García hacia o lugar en cuestión. Unha vez personados no lugar, constataron unha velocidade de alarma e viron un lume no interior, procederon a facer a extinción e rastreo de posibles víctimas e toparon a muller de avanzada edad no interior, que a sacaron ao exterior e os servicios sanitarios xa nada poderon facer por salvarlle a vida. O incendio declarouse no cuarto no que dormía a vítima. Os servizos de emerxencia creen que o lume se puido orixinar nunha manta eléctrica a consecuencia dun cortocircuito. Con todo, e mentres continúan as investigacións, non se descarta ningunha hipótese. As causas de momento non se poden determinar fehacientemente, pero bueno, a localización do lume foi na habitación onde ela dormía. Pode ser un cortocircuito, de momento se barallan varias opcións, pero bueno, máis probablemente que sea neste sentido, pero bueno, de momento non se pode determinar de forma concreta a causa. As lapas calcinaron a estancia case que por completo, únicamente se puido salvar un armario. O resto da vivenda tamén se viu afectada pola acumulación de fume. En principio quedou localizado na habitación, o que sei que quedou o fume e os condensados do propio lume se estenderon a outras dependencias, pero como digo, as causas van a determinar a Policía Judicial ou científica para ver exactamente cal foi a orixe. A veciña desta casa, pegada da vítima, que preferiu non facer declaracións diante da cámara, apuntou que o cheiro ao fume mesmo se pode percibir dende o interior da súa propiedade. Con todo, as lapas non danaron as vivendas lindeiras.